hacían sus nuevas representantes. Pramín, o Consello dos Nenos, formado por nenos e nenas e o profe, é traballo en grupo, cooperación, dedicación, esforzo e, sobre todo, creatividade. O Consello dos Nenos é un lugar onde se propoñen as ideas de todos os nenos sobre o cole visto dende o punto de vista dos nenos. Grazas ás ideas de todos os nenos, o cole é un lugar mellor. Unha pequena proposta de cada neno convertiuse nunha realidade. Agora o cole ten libros novos, unha arenera máis grande, árboles novos, un parque mellorado, balóns novos e moitas cousas máis. O Consello dos Nenos fai as propostas realidade, cun bo propósito, mellorar o cole. Vos animo a que presentedes as vosas propias ideas para que traballemos xuntos nas melloras do cole. Grazas.